de darlle agradecemento aos monitores, darvos as grazas a todos por estaros aquí. Este curso foi o curso 2024-2025. Neste curso tivemos varias actividades novas, porque empezou, bueno, Bandurria con Chus, e tamén ao principio tivemos tango, o que pasa que ao final a profesora tivo que deixalo, pero bueno, lenguaxe musical, que tamén empezou este ano. Entón, a verdade é que ver como a asociación sigue medrando e crece despois de todos estes anos. Este ano foi o 47, non? Sí. 40, perdón, a conta. Foi o 47 aniversario enche de ledicia. Xa vos digo, ver aquí toda a xente aquí para estar con nós é un gusto. Como todos sabedes, Trasedoira é unha asociación sen ánimo de lucro. Vivimos ou existimos grazas á labor desinteresada de todos os monitores que forman parte da entidade. Ao final, a cuota é simbólica. Se non fose por eles, nunca pagaríades solamente o que pagades. Entón, a súa labor é de agradecer. Para facelo en orde, vou sempre polos días da semana. Comezamos os luns. Os luns temos, así de memoria, que non me confunda, acordeón con Tito. Os luns tamén temos, primeiro é acordeón, despois frauta, é verdad que antes esquecime de nomeala, frauta con Mati. E a súa nai, entón prefiro que lo dea. Os luns tamén temos no local linguaxe musical con Raúl. Tamén os luns na Biblioteca de Miguel González Garcés, que nos ceden gratuitamente. Temos informática básica, que é a do web. Continuamos os martes con Teatro Jesús. Estaba pensando de memoria. Os mércores pandereta con Loreto. Os xoves continuamos con Patronaxe, que dá pi. E despois, os venres temos dunha banda, vou facer primeiro os que xa repetimos, porque hai guitarra comigo que xa repito, coro e rondalla con Raúl, e despois Bandurria con Chus. Jesús a que está liando aí, non sei quen. E de abril non oides
abrir, non? Vale. Bueno, é verdad, perdón, verdad, es que decía, en todos os festivais sempre, vou dicir, temos o marrón de facer que alguén presente. Este ano foi especialmente marrón porque yo dixemos onte, así con marxe de tempo para preparar a presentación. E temos a Laura e a Cristina, que por favor temos aquí un agasallo para vos. E nada, simplemente como dixen antes, reiterar as grazas porque sin eles a asociación non tería sentido. Unha ledicia, sobre todo, toda a xente coa ilusión coa que continúa a dar as clases, simplemente por un feito de querer compartir con todos vos, que nestes tempos que corren, a verdade que é de agradecer. En este punto sempre digo, se alguén quera anotar, este curso xa termina, o curso que ven comezará a principios de setembro, co curso académico. Se alguén se quere anotar as actividades, podedes anotarvos. E aquí sempre fago a de, se alguén ten algo que quera ofrecer e non lle importe, a costo gratis, como funciona a asociación, pagamos con amor, tamén é verdad, pagamos con amor. Entón, se alguén quere ofrecer o seu tempo de maneira altruista, nos damos as grazas e son todos benvidos. Así que nada, Pachi, va por ti. Así que nada, continuamos con